Moi bon día, compañeiros e compañeiras. Imos desenvolver hoxe a segunda xornada de formación que celebramos este ano. E vámolo facer sobre unha temática de grande importancia para a nosa actividade política e para a clarificación da sociedade galega. Unha problemática que vai referida aos modelos económicos sociais que suxacen nos orzamentos do Estado e nos orzamentos da Xunta de Galiza. E, alén diso, como complemento lóxico, o que é o noso modelo de política fiscal en contraste co modelo de política fiscal do goberno español e do goberno da Xunta de Galiza. Para este cometido temos o compromiso e a participación dos compañeiros, dous deles economistas ben experimentados, compañeiros do Bloque Nacionalista Galego, que sempre podemos contar coa axuda inestimável deles, que son Pepe Díaz e o compañeiro Xavier Vence. E, por outra parte, cos nosos dous portavoces parlamentares en Santiago e en Madrid, o compañeiro Paco Jorquera e o compañeiro Carlos Aymerí. Pero antes de comezar o desenvolvimento das xornadas, non podía faltar a intervención pública do noso portavoz nacional, o compañeiro Guillerme Vázquez, co cal vos deixo. Bueno, bons días a todas e a todos, compañeiras e compañeiros. No marco das xornadas de formación, hoxe teremos ocasión de debater sobre o modelo económico, a crise provocada por ese modelo neoliberal e a alternativa do Bloque Nacionalista Galego frente ás receitas que dende o goberno español e a Xunta se nos queren aplicar. Alternativa do Bloque Nacionalista Galego na convicción de que a saída á crise pasa inevitablemente por outro modelo económico baseado na economía productiva, no dereito dos povos a vivir e traballar na terra. Varios compañeiros analizarán, desde logo, en moita máis profundidade diversos aspectos relacionados cos plantexamentos dos gobernos central e galego, relacionados coa crise ao modelo económico que defenden a través dos proxectos de orzamentos para 2010. Tamén as nosas posicións claramente distintas ás que neles se plantexan. Para o Bloque Nacionalista Galego, a actual crise é consecuencia directa do modelo económico imperante. Dende hai anos baseado no liberalismo extremista, defensor da tese que afirma que o mercado por si só, sin control algún, resolveo todo. Desregulación dos mercados de capitais, libre albedrío para o sector financeiro, reforma fiscal regresiva, despidos e inestabilidade laboral, baixos salarios, privatización dos sectores públicos, etc., etc. Un modelo que provocou o maior crack do sistema dende a recesión de 1929 e do que aínda non se albisca a saída. Polo medio, deslocalización de empresas, agravamento das desigualdades entre os que acumulan máis riqueza e a maioría da sociedade, os traballadores e traballadoras, os autónomos, os pequenos e medianos empresarios. O Bloque Nacionalista Galego pode decir con orgullo que nunca aplaudiu este modelo neoliberal. Ben ao contrario, sempre advertimos das consecuencias que inevitablemente traería e agora vemos trouxo. Nos anos 90 do século pasado, como case sempre en solitario, opuxémonos ao Tratado de Maastricht. Ese tratado significaba nen máis nin menos que a aplicación dos dogmas neoliberais no marco da Unión Europea, incluída a independencia do Banco Central frente ao poder político. Advertíamos tamén das consecuencias do modelo para Galiza.
Todos os sectores productivos estratégicos víronse afectados. O sector lácteo aínda hoxe en perigo de desaparición. Astano vetado para a construción naval civil. A flota pesqueira en proceso permanente de reducción. E a cambio, estancamento demográfico, perdas de posicións no Produto Interior Bruto per cápita no concerto estatal, paro escandalosamente alto en relación á poboación activa, emigración de miles e miles de mozos e mozas, incluídos os mellor calificados profesionalmente. É, pois, necesario facer un diagnóstico acaído das causas da crise e das consecuencias sociais e territoriais do modelo. Non parece razoável persistir en aplicar receitas que demostraron o seu fracaso. É tremendo comprobar como despois do sucedido, despois de ter que adicar inxentes cantidades de euros de todos e todas a salvar o sistema financiero, os actuais dirixentes sigan aplicando as mesmas vellas e inútiles receitas. Afirmaba recentemente a señora vicepresidenta económica, a señora Salgado, que o seu obxectivo principal seguía a ser cumprir o Tratado de Maastricht en materia de déficit público. En definitiva, o obxectivo é voltar a presentar cifras macroeconómicas saneadas no canto de buscar a reducción do desemprego. Ese non é o camiño. Hai que dar unha saída política con outra política económica. Hai que deixar atrás os Thatcher, Bush, Greenspan e, por suposto, a Maastricht. Hai que optar por outro modelo. Non se trata de facer unha paréntese momentánea para seguir co mesmo como demandou o presidente da COE. Os proxectos de orzamento do Estado da Xunta teñen algo en común. Manteñen a filosofía da vella política económica. Non puxan por un novo modelo. Non son ferramentas úteis para sairmos da crise. E incidir na contrarreforma fiscal, aumentar o IBE, cargar o aumento da recaudación nas rendas baixas e medias, nas rendas do traballo e seguir dando trato privilexiado ás rendas altas e do capital non axudará a reactivar o consumo e a economía. Baixar o investimento tampouco. E non debería ser excusa a débeda pública porque en termos de PIB a débeda do Estado español está bastante por baixo da alemá, a francesa ou mesmo a do Reino Unido. O señor Núñez Feijóo, que tanto critica a política económica do señor Zapatero, presenta un proxecto de orzamento que aplica as mesmas receitas. Disminución do investimento, recorte do gasto en educación, nomeadamente a educación superior, recorte en sanidade, recurso a endebedamento, sí, pero aceitando o corsé imposto polo Estado. Son orzamentos pouco cribles, inútiles para reactivar a economía galega, antisociais até o miserável, nada menos que con proposta de retirada de 200 euros complementarios das pensións non contributivas que agora seica manterá o señor Feijóo simplemente porque o pillamos. Rectificou o señor Feijóo faltando a verdade en sede parlamentar, inquirido, por certo, por Carlos Aymerich. É un verdadeiro problema faltar a verdade, inventar argumentos sobre a marcha para xustificar o inxustificable. Córrese o risco non só de que lle medre a nariz a quen o fai, senón ser considerado como persoa non de fiar. Pero que política ten o goberno galego para contribuir a saír da crise? No pasado verán se nos anunciaron un plano de investimento multimillonario de 1.200 millóns de euros. Onde está? Ten acaso algunha política para dar viabilidade ao sector lácteo? Como é posíbel non dar un apoio decidido ás cooperativas para facerse ca planta de Pascual? Como se pode ficar ausente do debate sobre a reforma da política común de pesca? Como se poderá paralizar un concurso eólico impedindo investimentos e creación de emprego en plena crise?
Non se solucionarán os problemas dos galegos e das galegas con improvisación, sin máis folla de ruta que desfacer o feito ou atacando a lingua galega. Non se solucionarán os problemas sen tomar decisións en beneficio dos galegos e das galegas. E o señor Feijóo non toma decisións nesa dirección. Non o fixo no debate do financiamento autonómico a todas luces inxusto e insuficiente. Tampouco frente ao retraso na construción da nosa rede ferroviaria. E agora tampouco fai no debate máis que aberto sobre o futuro das caixas de aforro galegas. E ten que facelo, porque desa decisión política do señor presidente depende moi moito que sigamos a ter caixas con centro de decisión na Galiza e xa que logo un elemento chave para a economía productiva do noso país. As medidas políticas e económicas a través do FROB dirixidas a reducir o número de caixas, a favorecer as fusións entre caixas de distintos territorios e, por suposto, a quitar competencias na materia ao goberno galego están tomadas co apoio do Partido Socialista e do Partido Popular, co seu voto favorable ao FROB e, desde logo, con declaracións públicas ben contundentes e claras. A decisión que debe tomar o señor presidente da Xunta é fixar unha posición que faga posible, exercendo as súas competencias, o mantemento da galeguidade das caixas, incluída a fusión entre as dúas actuais, se é necesario para conseguilo. Porque o debate non é hoxe unha ou dúas, o debate é galegas ou non. O señor presidente debe liderar este proceso, non limitarse a esperar a ver que decide o Banco de España ou, con todos os respetos, os executivos das caixas. Todas as opinións son importantes, son merecentes de consideración, pero a decisión non pode agardar eternamente e debe tomarse só en función dos intereses do noso país. O Bloque Nacionalista Galego plantexa a súa posición con toda clareza. No Parlamento presentamos un proxecto de reforma da Lei de Caixas actual. Lamentamos que outras forzas políticas se manteñan no silencio calculado. E neste momento é irresponsável, non serve para resolver o problema que temos enriba da mesa. No actual marco é urxente e necesario, e así o plantexa o Bloque Nacionalista Galego, en primeiro lugar, garantir que o centro de decisión das caixas fique na Galiza e, en segundo lugar, modificar a actual legislación para que o goberno galego teña máis capacidade de intervención nas caixas, tamén para democratizalas e transparentar o seu funcionamento. Non para practicar o nepotismo político, que eso lle deixamos á señora Aguirre e ao señor Rajoy, pero sí esa capacidade de intervención para ter tamén capacidade de canalizar o aforro galego hacia os nosos sectores económicos, as nosas empresas e particulares, porque esa debe ser a orientación, o fin último das caixas nun momento, ademais, no que un dos problemas máis importantes das empresas e particulares é a falla de creto. Sobre esas dúas premisas, que as caixas ou caixas segan a ser galegas e, segundo, unha nova lei con máis capacidade da Xunta do poder público na orientación da política dos caixas ao servicio da economía galega, dúas premisas que estamos absolutamente convencidos comparte a maioría da sociedade galega, o Bloque Nacionalista Galego, dende logo, invita públicamente a todos a dar un paso adiante. Chamamos a alcanzar un acordo entre todas as forzas políticas galegas, contando tamén coas forzas sociais, para blindar o futuro das caixas de aforro. Un futuro ao servicio do país, ao servicio de Galicia. Na nosa opinión, un acordo necesario e un acordo posible se todos actuamos pensando no país e no seu futuro, porque estamos a falar de cuestións estratégicas donde aí sí debería haber un acordo nacional galego.
Compañeiros e compañeiras, boa xornada, bo debate, boas conclusións. Nada máis e moitas grazas.